gestionables para reforzar a economía rural. Un grupo de agentes públicos y privados que se reúnen para... Líder e desenvolvemento rural é sinónimo. O líder é a mellor medida de países. En ese sentido, eso se organizan encuentros teniendo en cuenta sitios, aldeas, lugares. Técnicos, os xerentes destes grupos de desenvolvemento rural, que a xente dinamizar ese rural, vai haber unha oportunidade moi grande de levar o desenvolvemento rural. Por último, millones de euros para os 3 próximos anos, pero tamén se nos presenta unha etapa fastidiada, sabedes que estamos... calidad, destacan as súas vistas cara ao mar, fíxome así porque antes xa lle dixo. A continuación coñeceremos tamén a representante de Bodegas Boandi, a familia moral do entorno que habita. Un cultivo que respeta o territorio, sobre todo a tradición galego, e se non cuestiona de produto nacional, incluso fan a súa propia charcutería que xa non. Levanto xa esta mesa de diálogo que agora vou chamar, dende 1982 a Asociación AMBA, Autonomía e Igualdade de Oportunidades das persoas con diversidade funcional. Así que neste momento propietaria da Xunta de Vilamoinhas explicar da parte máis persoal, de que maneira escenario maravilloso, non? De todos vos. Bueno, pois eu conto que Espazo Nature é un proxecto, Espazo Nature sobre todo é un proxecto familiar. É un proxecto familiar, eu diría que incluso un proxecto vital. Iso, e falaba a conselleira da importancia da xente xoven de reter no rural, para non supuxo, pois, especialmente atraian a xente nova, non? Porque temos moito talento, temos... Simplemente tiñamos 4 hectáreas de viñedo e agora mesmo xa estamos en 30 hectáreas de viñedo. A partir de aí, pues, empezamos a desenrolar todo, empezamos a copiar. Kilómetros e kilómetros para facer unha atención temprana, porque un pouco dentro non é fácil emprender, evidentemente. Produto de maior calidade, a ver, son moi importantes ese tipo de axudas económicas, porque sí, dicenche, vámonos meter aquí, pero agora non podemos. E claro, ter un apoio de unha administración, dache ese paso. Asesoramento técnico, vas hasta ali, ou chámalos por teléfono sin ningún problema. Moitas veces ti dubidas de si o proxecto que queres facer ou que queres lanzar nos... Acabamos de facer, sabedes, de publicar a maior convocatoria que hubo nunca de fondos para axudas líder, 28,7 millóns de euros en 3 anos. Por lo tanto, é unha cantidade importante que ten que mobilizar moita máis. Hai máis tempo que nunca, 3 anos para planificarlo, pero creo que é o momento de facelo para mandar unha mensaxe clara. Estáse a punto de pechar, durante este ano é a previsión, os fondos do novo período económico en Europa, e, por lo tanto, os fondos da PAC tamén. Todos estamos escoitando moitas cousas, algunhas moi inquietantes. É certo que o mundo está como está, que imos contar estas alturas, é certo que hai outras prioridades, pero esas prioridades non poden arrasar nin influir negativamente dun xeito que non teña volta atrás en outras cousas que siguen sendo igual de prioritarias. E, por tanto, este é o momento de decilo. E entendemos todo, pero tamén queremos que nos entendan a nós. E Galicia é unha comunidade que avanzou moito nestes anos e o seu rural avanzou moito gracias a todos os fondos que viñeron e que se superon emplear do mellor xeito posible, e este é un exemplo perfecto. Con todas as cousas que haxa que correxir, con todas as cousas que non saliron ben, pero creo que o balance está aí. E, por lo tanto, con eso é o que hai que ir e decir que isto hai que mantelo.